Eu son Arturo Grande. Nacín na terra ao redor do século VI. Son propio da Bretaña, ao nordeste da Galia. Fun quen de arrincar a espada de Excalibur. Os meus únicos mestres foron as rúas e o majestuoso mago Merlín. Dirixín o gran castelo, localizado na miña terra, no cal eu mandaba, gobernaba e sometía. Actualmente ocupo o trono de Bretaña, no cal eu reino, goberno e someto os pobres cidadáns que me alimentan. Posto que tuven que abandonar por problemas médicos durante longas tempadas, obrigándome a viaxar a Bamburgh. Son titulado no Gran Curso da Bretaña, dirixido por nada máis e nada menos que a Bretaña SL. Son todo un magnate das linguas, posuindo un nivel épico, cal só poden adquirir os reis da miña alcumia. Posúo un gran nivel en galego, francés, italiano, alemán ou mesmo élfico. Pois pasei longas tempadas no estranxeiro, mesmo, por exemplo, en Avalon, sí. En materia de informática teño sorte, pois conto con grandes analíticos que me levan ao Twitter, pois un rei ten que atender o seu. Teño carné de quinos e dispoñibilidade en toda a miña rexión. Mais a menos. Por todos estes motivos, considérome digno candidato para o posto que se oferta.